Decía onte Núñez Feijóo, é increíble que o teña dito, que é irresponsable mellorar as pensións dos traballadores da xente máis humilde. O responsable, o de verdad responsable para Núñez Feijóo, sabedes o que? Elevarás os cartos e non pagar impostos as Islas Caimán. E poñer ao frente das candidaturas a candidatos que fan esa política e a pratica. O irresponsable, o responsable para o señor Núñez Feijóo ao final é facilitar o despido, abaratar o despido, recortar as pensións, recortar o salario mínimo interprofesional, recortar o gasto social, recortar a protección. Ese é o responsable para o Partido Popular.